Botella al mar é un programa herdeiro da actitude de Luís Seoane, que homenaxea a súa teima por comunicar o feito cultural galego. Luís Seoane tiña espírito de cronista e, como a él, en Botella al mar queremos axudar a enriquecer o mundo coa nosa diferenza, dando a palabra ao mellor da nosa creatividade e indagando nas raíces locais con vocación universal. Se nos anos 70 Luís Seoane colaborou en La Voz de Galicia escollendo figuras que destacan pola relevancia da súa actividade ou da súa obra, hoxe recollemos ese legado para figurar outros perfís en V Televisión. Emma Ríos é unha coñecida ilustradora galega nacida en Vilagarcía de Arousa. Tras licenciarse en Arquitectura pola Universidade da Coruña, uniuse ao colectivo de debuxantes Polaquia. Na actualidade traballa principalmente para o mercado americano, primeiro con Marvel e agora con traballos de creación propia na editorial Image. Coeditora da revista Island xunto a Brandon Graham, defende a arte e a ilustración como ferramentas de expresión e de cambio. Emma Ríos, benvida a Botella al mar. Es licenciada en Arquitectura pola Universidade da Coruña, o que pode explicar a variedade de arquitecturas e de perspectivas diferentes con puntos de vista cambiantes das túas historias e que amosan un grande coñecemento do espazo. Que hai da Emma arquitecta nos traballos da Emma ilustradora? Pois hai moito máis do que parece, de feito, porque, por unha parte, permíteme ter como unha visión un pouco máis amplia dos espazos nos que transcurren a acción, nas que se moven os personaxes. Por outra parte, a propia arquitectura convírtese en personaxe, en certo modo. De feito, teño varias historias nos que sempre emprezo como facendo as plantas dos sitios, facendo os planos e imaginando. Dame como a certa capacidade incluso en historias que ao mellor saense un pouco da normalidade, ciencia ficción ou cosas así, poder diseñar ou ter máis ou menos claro como poden vivir ali. E logo, por outra parte, por exemplo, cando traballaba en Marvel e tiña que romper paredes con Spiderman ou calquera cousa, eu sabía que había dentro das paredes, entón podía dibuixar todo, non? Aparte de iso, sí que hai algo moi importante que é como o movimento, non? E a composición. Entón, a capacidade de composición é saber como podes traballar unha páxina, non? A capacidade de diseñala e de facer, non sei, traballar o ollo para que ir dirixindo, non? Os puntos de intención. Aparte de iso, pois, hai algo que eu, por exemplo, sí que normalmente dice que é bastante característico no meu caso, que sempre traballo como en dous planos ou dous capas, non? No fondo, que sempre ocurren cousas, e logo na primeira parte. Que iso ven moito na miña paixón polo cine e tamén da arquitectura, non? Ser capaz de controlar a profundidade e ter que ensinalo todo, non? E chegaches a compaxinar ambas profesións en algún momento? Sí, porque eu sempre fixen cómic. Eu aprendín a ler cos cómics de pequena porque tiven a sorte de que na miña casa os meus pais eran aficionados e tiñan bastantes cousas. Eu aprendín, pois iso, con Asterix e Obelix, con Conan el Bárbaro, con Don Miquis, con cousas así. E sempre me gustou moito a linguaxe, non? Entón, digamos que fun capaz de somatizala moi temprano. Entón, é como que non tive en proceso de aprendizaxe. Eu xa facía cómics de pequena, e xa me gustaba facer secuencias, non? Como arte secuencial. Falas un pouco desas influencias franco-belgas, en certo modo, pero tamén de os cómics de superhéroes, todo isto era... Sí, claro, ao principio, o que eu podía ler cando tiña 10 anos e 9 e tal, pois... Iso, vivía en Ourense, vivía tamén, bueno, tamén iba en verano a Villa García e tal, porque a miña familia é de ali. E o que conseguía, pois, era cómic franco-belga, eran cómics antigos que tiña a miña avó na súa casa, pero que aí podías atopar desde o Zona 84 con cosas medio porno ou que fose, ata, pois iso, Don Miquis ou cosas así, non? Entón, xa era moi amplio. E logo nos 90, que xa me pillou na miña adolescencia, con 14 anos, foi cando chega o que, bueno, eu veño a Coruña e cando chega o manga, eu cambiei de cidade, pois iso, en medio de adolescencia total, 15 anos ou así. Entón, digamos que afectoume moito na miña personalidade, non? E como que quise encerrar toda a miña vida noutra cidade, volqueime bastante na lectura, nestas cousas, entón coincidiu coa entrada do manga e eu flipei moito.
digamos, a aparición da Kira aquí era unha narrativa completamente diferente do que son os superheróis ou da narrativa franco-belga coa que crecimos e tal, e volqueime mogollón. Entón, a partir de aí, empecé a traballar un pouco máis en serio, xa a facer as cousas e tal. E logo, pois, por casualidades, acabei relacionándome a raíz de escribir en correos, dos tebeos que estaban saindo e tal, con xente da zona que se dedicaba a coleccionar tebeos e a facelos, e xa empezou todo. O manga é sobre todo unha influencia do tempo, dese tempo da narrativa. Sí, a temporalidade do manga cambia moito. Digamos que é como a descompresión pura, non? É como facer as cousas como todavía moito máis fáciles de ler, como que o lector non ten que facer moito esforzo lendo ou tratando de descifrar o texto, porque ti xa estás vendo a imaxe. A imaxe xa é como casi, por exemplo, hai unha diferencia fundamental, non? Cando ves, por exemplo, unha obra de arte, non? Nunha exposición, que a interpretación é prácticamente túa, non? A menos que teñas lido algo do que é o propio autor. Cando vas ver unha película, ti non podes interpretar nada, normalmente, non? Por exemplo, nunha película comercial, xa che dan todo masticado. E logo, cando lees un libro e tal, ti sí estás interpretando. Bueno, pois o cómic é como a mitad de camino entre o cine e a literatura, ¿no? En certo modo, a sensación, ¿no? Pero, sin embargo, o matiz o podes desenvolverte hasta distintas escalas. Por exemplo, no caso do manga, é como o tema visual é superimportante. E o tempo, a separación entre viñetas, por exemplo, o gutter, que o chamamos, non? A calle entre viñetas, digamos que é moi pouco tempo. A veces é incluso segundos, non? Se lees un tebeo de acción destos para nenos, como Son Goku ou algo así, pois iso, que a primeira viñeta é así, a segunda é así, a terceira é así, non? Cousas así, non? Pero logo, por outro lado, tamén traballan con elipsis, tamén se traballa, non sei, o tempo narrativo é moi diferente. En cambio, no tebeo franco-belga, hai veces, incluso agora, no tebeo franco-belga máis moderno, intentan levar como unha narrativa un pouco descomprimida, pero están moi obsesionados co preciosismo, non? Como ver a cámara. Entón, ao mellor, nunha secuencia onde simplemente o único que está ocorrendo é beber dun vaso de agua, pois te poñen a cámara aquí debaixo. É moi estrano, non? Porque entón é como que o tempo cambia, pero dá un salto moi grande, non é tan fluido, non? Son cousas raras. Pero, bueno, todo iso ten moitos matices. Falamos sobre todo de influencias foráneas, pero tamén houbo algún tipo de influencia, por exemplo, da nosa propia historia galega, non penso, xa non tan recientemente como poden ser, pois, algún premio nacional como pode ser Miguel Anxo Murao, pero antes, por exemplo, Raimundo Patiño, como é Falando Begliota, ou Xaquín Marín, ou xa ximos para os ilustradores de principios do século, é dicir, cando ti comenzaches ou despois, houbo en algún momento conciencia desa historia, en certo modo, do noso? Eu flipaba, pero xa era outra xeración, quizáis. Pero eu flipada porque eu vivín en Ourense desde, pois iso, desde os 2 anos hasta os 15, non? Eu sabía do Frente Comisario ali. Entón, eu, cando vin a Coruña, e logo puiden coñecer a Miguel Anxo e tal, eu me acordo da que a primeira vez que me presentaron a Miguel Anxo, eu era unha nana, eu recordo as miñas pernas temblar, sabes, da emoción ou da sensación de vergoña ou o que sexa, non? Ou cando alguén, un amigo, lle enseñou unhas páxinas e tal, non? Pero eu tiña a idea romántica do Frente Comisario, sobre todo, non? De aquí se facía tebeo, agora non se pode, pero se facía tebeo, era superimportante. E logo a nivel nacional tamén había cousas que eu flipaba con elas, como Jordi Bernet, por exemplo, de Torpedo, que Torpedo é como super machista, super macarra, super tal, pero eu flipaba coa tinta, eu flipaba co tono, non? É de verdade que eu nos 90 gustaba moito ese rollo, acción macarra e tal, estaba moi metida obras son en nesas xeral cousas, moi pulpa e moi macarras. Sí, era aquela época así, cando facía os meus propios fanzines a prova de balas e todo iso. A cousa era un pouco diferente. Agora son máis madura, máis lírica, tal, non? Pero aquel momento era moi divertido. Era un pouco de desahogo total, non? Estaba moi ben. Na última guía de ilustradores que sacou o Concello da Coruña, dis unha frase que di así: defendo a arte en xeral como ferramenta de expresión e de cambio moi poderosa. Como ese cambio que se pode... Eu creo que a arte é como
como unha ferramenta política, moi política, se queres, non? Digamos que é como un espacio libre, e que incluso ti podes apreciar algo aínda que non compartas a idea do autor. É como esa dualidade, non? Que sempre é moi difícil en plan de, pois non sei, podes apreciar algo de outra época, como por exemplo unha peli antigua japonesa que vaya do tema do suicidio ritual e todo iso, por exemplo, podes estar pensando que o que están pues revalorizando aí como algo terrible que va totalmente en contra das súas creencias, pero ao mesmo tempo sí que estás intentando comprender por que esa persoa leva a cabo esa acción, ¿no? O que quere significar, o que quere dicir e tal, e logo, pois iso, digamos que é unha ferramenta que te permite como reflexionar sobre incluso as súas propias creencias e pensar en que o que ese artista que se está chegando quería dicir, non? Entón, aparte diso, logo xa cousas moito máis evidentes, non? Como xa pois obras dedicadas á protesta ou pois iso, que como nunha forma de chegar moito máis directa que outras disciplinas, non? O que te boten un discurso ou cualquier outra cousa, non? Falas de arte, antes falamos de cine, por exemplo, o teu interese no cine, da túa formación como arquitectura, cual implica tamén un interese pola arquitectura que é evidente, que por exemplo, tamén tes un coñecemento de arte contemporánea, de relación co debuxo, ou sobre todo son o cine, a arquitectura, A mí gustame, a miña nai é profesora de arte no instituto, eu cando tiña, ou por exemplo, Guernica de Picasso, o vin por primeira vez cando tiña 8 anos. Digamos que o tema de ir a museos, o tema de apreciar a arte, o arte contemporáneo e tal, eu recordo ter un libro de Miró de pequena para nenos, por exemplo, fai moito deso, pero digamos que era algo que sempre estuve como en casa, e que sempre fui capaz de apreciarlo bastante pois xa por educación. A día de hoxe eu intento ir sempre que podo a museos e disfrutar pois iso de artistas e tal. De feito, por exemplo, eu sempre digamos que a pesar de que a ilustración ten como estilos máis cercanos, como incluso o perrafaelismo, o simbolismo, cousas así, digamos que por pois iso, preferencias da miña nai, eu sempre pensei que iso era como pastiche e tal, non? É que é como algo que estou como redescubrindo agora de adulta, non? Porque eu antes só quería, pois, cosas abstractas, pois iso, arte contemporáneo, pero duro. Me interesaba iso, non? Desde, pois, o Mondrian, Picasso, o vanguardas, non? As vanguardas rusas tamén me encantaban, que tamén ten moito que ver coa arquitectura, ou cousas como Malévico, ou xente así, non? O que está claro é que é verdade que, bueno, antes falábamos desa capacidade política da creación, pero, bueno, é verdade que, por exemplo, na arte, nos últimos tempos, esa capacidade política se derivou ou se destilou, sobre todo, no debuxo, non? Só hai que pensar en como unhas viñetas de Mahoma provocaron un conflito a escala planetaria, non? De feito, é curioso porque cando se fan reflexións sobre arte, normalmente aparecen artistas alemáns, cando se fan os grandes libros das grandes editoriais, artistas alemáns, artistas estadounidenses ou artistas británicos. En cambio, cando se, por exemplo, penso no Vitamin P de Phaidon, pero cando se fixo sobre o debuxo, apareceron todos artistas latinoamericanos, porque o debuxo, digamos que sempre estivera como dentro do armario, non acabara de sair, e é verdade que agora estoupou ata chegar aos muros, non só nun papel. Pensas que esa relación, por exemplo, expandida do debuxo no campo da arte cada vez máis un interese o fai no mundo da ilustración, xa non falemos dende o arte pop, por exemplo, de Lichtenstein, que desestruturou en certo modo o concepto de arte a partir de colocar o políticamente incorrecto nunhas salas. Pensas que cada vez hai máis esa relación e iso pode ser tamén un lugar, por exemplo, para explorar a arquitectura propiamente física dentro dese mundo da ilustración? Eu creo que hai unha diferencia importante en que o arte máis enfocado ao tema museístico que o que é a ilustración, non? Digamos que a ilustración, en certo modo, sempre pode ser un pouco máis panfletaria porque pode se distribuir pola rúa, xa para empezar.
porque ti podes imprimir e sacar un montón de copias e distribuílo como queiras, non? Entón ten un achegamento un pouco diferente. Por exemplo, pois non sei, ti podes pensar, pois, desde os grabados de Goya, vale? Que son todos con unha reflexión super moral, super filosófica, non? Ou podes pensar en William Blake, ou podes pensar en simplemente as estampillas xaponesas do ukiyo-e, non? Que simplemente era un rollo para, pois que sei, como as fotografías das actrices ou dos actores de moda, ou simplemente para promocionar paisaxes no camino de non sei que, non? Digamos que digamos o feito do arte en sí, en certo modo, supón o esforzo de ter que encontrar un lugar onde ese arte poda ser exposto, non? Donde podas achegarte a disfrutalo e a verlo. Sin embargo, esa ritualización tamén faite que ti estés disposto a recibir a cambio o que a arte vai che dar, non? En cambio, pois digamos que unha estampilla, unha impresión, un tebreo, un libriño ou algo, podes lelo de forma casual e podes facerlle caso e de repente podes facer clic na túa cabeza e de repente poder entender o mensaxe, non? Que pode ser máis ou menos evidente, porque evidentemente sí, a ilustración tense utilizado sempre, non? De forma moi política, tanto en periódicos como pois iso, como en panfletos de calle da rúa ou en esloganes políticos como calquer cousa dos constructivistas ou que sexa, non? Ou dos futuristas e tal. Entón, creo que tal vez a reflexión pode hacer algo así, así improvisando, non sei. Indo o máis singular do teu caso, non? Ti esa a primeira debuxante española, non? Unha das tamén das poucas do mundo, das privilexiadas do mundo que conseguiu traballar en Marvel e a editorial de Spiderman ou a editorial de Capitán América, para que non sepa do que estamos falando. Que supuxo ese paso na túa trayectoria e como foi, non? Como se chega a traballar con esa, grande da historia, non? Bueno, falando aí moi sinceramente, o que supuxo basicamente foi estabilidade económica. O sea, porque digamos que en España hai como un calo de cultivo maravilloso para a xente que está facendo tebeos, e incluso hai editores que o dan todo e que están creando como, pois eso, un fondo de libros super rico e super importante. Sin embargo, todavía non hai unha infraestructura suficiente como para que alguén como eu, por exemplo, a quen lle leva bastante tempo facer un tebeo, vale? Poda vivir dos dereitos, non? Porque nós cobramos de dereitos e para ter dereitos temos que vender libros e para vender libros ten que haber lectores, que é o problema. En España o problema non son as editoriais ou os artistas, o problema é que todavía non hai unha conciencia por parte da xente para ler tebeos, non? Agora que o tebeo ha pasado ás grandes superficies é máis importante e tal. Entón, claro, eu estaba buscando a posibilidade de traballar fora, eu non tiña... Claro, eu levo dibuixando tebeos desde os 14 anos, xa che dicen, publicando fanzines, creo que o meu primeiro fanzine foi con 17 ou unha cousa así. Eu sempre os fixen, pero sempre os fixen como por amor á arte, porque simplemente era algo que me gustaba facer e punto. Pero eu non parecía un traballo real, non parecía algo no que ti puderas traballar, vale? Eu nunca pensei, vou a ser dibuixante de tebeos, eu pensaba, vou a ser arquitecto e logo farei tebeos porque me dá gana, e se podo os publico ou os pago eu e tal. Eu estive moi metida na autopublicación, con Polaquia e con outras estructuras e tal, non? Pero claro, de repente daste conta, falando con xente, ou que te invitan a unha convención, ou falas cun editor francés, falas cun editor americano, e de repente dis, claro, es que por que non lle vai a gustar a esta xente o meu traballo, porque o que estou facendo eu é o mesmo que está facendo un tío en Wisconsin, en súa casa, cos seus papéis, cos seus lápiz e tal, non hai tanta diferencia. Está lendo cousas parecidas ás que estou lendo eu, ou non sei, entón pode ser normal, non? Entón é cando empezas a pensar que o teu propio traballo, pois o mellor aquí non pode chegar a ningún lado, pero máis al lado do que tú poidas, non? Distribuir, pero que de repente así podes traballar no estranxeiro. Entón, digamos, por exemplo, cando eu entrei en Marvel, foi como dicir, vale, agora vou aprender como vai este tema, non? Foi como ir á facultade outra vez. Intentar entender como funciona un mercado tan inmenso como é o americano, porque desde logo ao principio parecía inabarcable, tratar de averiguar que é o que fai falla, non? Para vender, para
entender o tema da distribución, que é super complicado, porque ali, por exemplo, as tendas non poden devolver os libros que compran, e teñen que comprarlo ademais 3 meses antes de que salga a venta, porque traballan sobre pedido, en certo modo, non? Digamos que hai un catálogo, entón ti tes que promocionar o libro e vendelo antes de que ninguén o vexa, cousas así, non? Entón, para iso necesitas ter certo nombre. Entón, iso foi o que Marvel fixo por min. Ou seja, por exemplo, iso, conseguir unha audiencia, promocionarme, facer que o meu traballo se vira e se reconocese allí. Despois de estar traballando allí 4 anos foi cando eu dixen, bueno, agora podo facer outra vez o que facía aquí, non? Que era escribir, debuxar e tal. Lóxicamente, en Marvel traballaba como debuxante porque, bueno, a barreira idiomática é importante. Eu falo moi ben inglés, escribo en inglés agora, pero sempre tes aí, non? Sempre hai algo aí que é difícil de... Por moito que estudies ou tal, se non naces aí non é o mesmo, non, sempre hai tonos ou cousas que son inabarcables para un estranxeiro en outra lingua. Pero, é claro, o arte é a linguaxe universal, entón, aí non hai ningún problema de comunicación, non? Pero iso, foi moi divertido, a verdade, porque, claro, Marvel é unha empresa que, claro, nada do que fas te pertenece a ti, non? É como para eles. De feito, hai como cláusulas, cousas que firmas, en plan, isto é a casa das ideas, entón, aínda que teñas unha idea, seguro que alguén a tivo antes. Porque o ideal para ti é debuxar e escribir a vez, non? Porque algunhas veces debuxas, outras veces escribes, pero poder contar as túas propias historias, non? Sí, non, claro, iso é o ideal e é o que estou facendo agora por fin, non? Pero é certo que tamén é moi absorbente e te angustia a veces, non? Porque ter que enfrentarte á responsabilidade, non? De sacar algo tú soa, pois que te estás expoñendo sempre, que son moi personais e son diferentes, non? Tamén é moi divertido traballar en equipo, quero dicir, eu me pasaba genial traballando con Spiderman porque aparte te sintes como que estás facendo historia, é super divertido, a acción, estás pensando na psicología dos personaxes, pois que é un tío histérico que non va a parar quedo en ningún momento, que va a estar pegado no teito, que va a estar pegado na parede, que non é un tío que poda parar así, cruzarse de brazos e quedarse quieto, e traballas con ese tipo de cousas, non é moi divertido. E logo tamén, pois, outros temas tamén necesitas traballar a outro nivel, como con obras máis personais ou como, pois, no que eres solamente ti. Un dos últimos traballos, Pretty Deadly, é un western surrealista e fantástico, con personaxes femeninos que procuran tamén un lado político que é a cuestión de xénero, non? Tamén. En España traducirse como Bella Muerte, a sorte de estar aquí nunha biblioteca que podemos ver aquí, non? Que teñen en común todos os teus traballos e este en particular porque o destacarías, non? Eu creo que o que teñen en común é que non son demasiado evidentes en canto a narrativa, digamos, que o lector ten que participar un pouco da historia, sabes? É como que hoxe en día, por exemplo, cada vez que empezas a ver unha serie de televisión ou algo así, no primeiro capítulo ti xa sabes, ou tes unha idea clara dos conflictos de todos os personaxes, de que é o que va a pasar e por que van a loitar ou que van a intentar resolver nas súas vidas, non? Porque a intención é vender o produto. Entón, eu creo que nas miñas obras, nas que fago, iso nunca ocorre. Ou seja, ti empezas e formas parte do escenario como lector, tratas de averiguar cousas dos personaxes a medida que vai avanzando a historia, pero nunca dunha forma tan sinxela como, por exemplo, nos tebeos de superheróis, non? Que nunca poden quedar un cabo solto ou algo así, non? Nunca podes obligar o lector a pensar tanto. Entón, creo que tanto nas últimas obras que eu fixen, tanto Bella Muerte como Mirror como ID, sí que hai como varias elipsis sempre, non? Hai saltos temporais, cosa que na narrativa americana tampouco pasa moi a menudo, e logo, pois, intentan ter certo tono máis ou menos ligeiramente filosófico, non? Que te faga pensar como as cousas. Por exemplo, en Bella Muerte é un conto sobre o confinamento, non? Sobre a falta de liberdade e tal, e, bueno, está como enfocado desde un punto de vista de conto de fadas, como case retorcer, humillar o conto da Bella Durmente, non? Da princesa que ten que ser salvada, ou que sexa, non? Como o príncipe
en este caso, pois iso, os personaxes masculinos cometen un montón de errores, acaban comportándose de forma terrible, as mulleres teñen que resolver o conflicto en este TVO. Non ten ninguna intencionalidade política, a verdade. O que pasa é que saiu bastante así, porque é certo que o equipo creativo, tanto a colorista como a escritora como Maiseu, bueno, que Lisúe Maiseus, que Lisúe a escritora, traballamos en conxunto a historia realmente, non? É como algo moi orgánico, entonces tampouco... Pero bueno, é certo que a nosa perspectiva como mulleres é super evidente, porque ao fin e ao cabo nos vivimos así, non? Entón, se estás facendo un produto, a túa perspectiva vai estar presente sí ou sí, por eso non é que estivésemos buscando unha obra feminista en sí mesma. O que pasa que, evidentemente, todas temos unha perspectiva feminista sobre a vida, non? Porque é o normal. Outra cousa que considero importante destacar é a coedición que faz con Brandon Graham da revista Island, non? É dicir, nese sentido, pois tamén traballas na importancia editorial e de difusión, non? Que supoño que tamén é algo que mudou moito co tema dos blogs, non? E co tema de internet. Sí, a ver, eu se fun capaz de traballar para fora foi gracias a internet, obviamente. O tema de editar unha revista é que eu, claro, teño o meu pasado na autoedición, nos fanzines, sempre me ha gustado e me he rodeado moita xente dibuixante que lle gustasen os tebeos, sempre he estado pendente así de valores emerxentes ou de xente que saía e tal. Tamén debo dicir que na miña propia experiencia, se eu fun capaz de conseguir isto ou dedicarme a isto, foi gracias a que moita xente botou unha man. Entón, aparte diso, hai certa nostalgia por as antiguas revistas como Heavy Metal ou Zona 84 e todo eso, que son cousas que vivín de pequena, non? Que sempre ediciones de segunda man, porque eran, claro, cando esas revistas estaban correndo eu era moi pequena, pero sempre tiven esa fascinación, non? Por esa época de revistas europeas e tal. Brandon é como a min. Brandon agora mesmo vive en Vancouver, pero ele de Seattle, temos a mesma idade, non? Os dous temos unha experiencia similar de crecemento dentro dos tebeos, con cousas moi parecidas, a pesar de vivir en distintos extremos do mundo. E claro, Brandon tamén era un flipado de todas estas cousas, non? Brandon tamén ten unha escea alrededor de xente que se dedica, entón, digamos que nos juntamos con este proxecto e a idea é simplemente traer como tebeos máis independentes a unha editorial que no fondo é bastante mainstream como Image e traeron como traballos máis underground, como xente como Michael Efforts ou xente como Ana Galván aquí, eu non sei, era como cubrir dúas partes do mundo e tratar de encontrar xente que nos inspirase e metelos aí. Entón, a verdade é que, bueno, non cabe senón dar os parabéns. A mí se me quedan moitísimas preguntas, fíxoseme moi rápido esta entrevista, porque ademais, bueno, ademais de moitos galardóns, premios, pois hai moitas colaboracións como obras, no? Como Geset de Bon Estudios, Amadís de Gaula, ou como a colaboración co artista malaya e amiga Wei Lin. Pero o tempo se nos esgota e simplemente convidar a todo o mundo a poder disfrutar, mercar e valorar o traballo importante que non só estás a facer ti no traballo da ilustración, senón que realmente estamos, penso que, vivindo unha etapa dorada outra etapa dorada máis na nosa terra de ilustradores, de cómic e de banda deseñada. Moitas gracias por estar en Botería Almar. Só quería dicir unha última cousa, que esta semana sai a venta o meu último libro, que é ID, que o tes aquí, este de aquí, que está publicado por Astiberri, e que bueno, que espero que lles guste a xente, que estou bastante contenta coa edición, que son unos xenios ali na editorial e que me encanta sacalo. Pois seguramente sí, a nosotros encantounos poder velo e estar contigo. Gracias, encantada.